os dous autores referentes que hablan de cogomelos durante esta época son Plinio o Vello e Discoriodes. Este último, justamente o que ten é unha parte moi interesante dentro do cultivo de cogomelos. Comeza justamente coa seta de choupo, coa Agrocibia agerita. En diferentes tomos que ten escrito Plinio o Vello, indícase que un xeito de conseguir unha produción constante de Agrocibia agerita, de seta de choupo, é justamente refregar o cogomelo que dá esta árbore sobre o seu tronco. Unha cousa que podería ter moito sentido, e imos falar máis adiante sobre isto, cando falemos un pouquiño de China, xa que deste xeito podíamos estender un pouquiño, entre moitas comillas, o micelio sobre o tronco. Pero outro, justamente, que se fala da seta de choupo é un elemento denominado pietra fungi, é dicir, é un elemento que é moi duro, moi resistente, que aguanta moito período tra a súa produción e que serviría para producir cogomelos. Esta pietra fungi non se sabe moi ben o que podería ser, vale? Continuando un pouquiño pola historia de China, en China o que si hai, igual que falábamos que pola zona de Grecia e Roma, salvo 2 ou 3 cogomelos contados, a maioría son infravalorados ou son considerados cogomelos tóxicos, que teñen potencialidade mortífera, asociarse cos diaños incluso. Na zona de China existe unha cultura na que se valora moito os usos medicinais que poidan ter os cogomelos. E máis, existe un problema justamente con eso a día de hoxe, é que a historia botánica tradicional está se empregando incluso a día de hoxe como materia médica actual, o cal debería de ser un poquinho revisada e contrastada con análisis clínicos. Pero un deses fungos, deses cogomelos que eran gran apreciados incluso polos emperadores, é o reishi, o Ganoderma lucidum, que incluso en certas rexións de China era extraído a todos os plebeyos e era empregado únicamente polos emperadores de China. Sobre a historia de cultivo, justamente o ter máis valorados os cogomelos tamén teñen máis tradición a hora de cultivalos. Por unha banda está a orella de Sudas, da que justamente hai un exemplo máis ou menos idéntico que no caso do Agrocibia agerita, do cogomelo de choupo, que refregando a orella de Sudas por tocóns poderíamos conseguir unha produción. Pero máis interesante é justamente o que teñen, por exemplo, con Flavulina velutipes, co enoki, é que dentro deste cogomelo o que falaban, o que había varios escritos, para ter unha produción máis ou menos constante de fungos, de cogomelos. O que facían principalmente era coller restos do cogomelo, mezclaros con farelo de arroz, é dicir, con resto que quedaba do arroz, e deixar que crecera, e tras isto refregalo novamente sobre os troncos. Son técnicas máis ou menos tradicional que existían antigamente para producir estos fungos. Comentar que xa se nos vamos á Idade Media, pouco avance vemos no que é a produción de cogomelos, e únicamente podemos falar de dous elementos. Por unha banda, uns tratados nos que se falan de empregar auga quente nas zonas onde se produza o fungo, un elemento que pode ser bastante interesante, bastante lóxico, pero o que é máis chamativo, que ven relacionado co farelo, é justamente isto daqui, é que do mesmo xeito que en Xapón se recomendaba facer un emprego de restos de arroz coa produción que se fai coa produción de restos de cogomelos que había, na zona europea o que se recomendaba era justamente empregar levadura. É dicir, a masa madre, o pan con fermento, para darlle nutrientes ao fungo. É interesante que esta receta, máis ou menos semellante, non de todo,
e a que nalgúns casos se chega a empregar hoxe en día, vale, para intentar potenciar o crecemento dos cogomelos. Avanzando un poquinho máis, xa teríamos que ir ata o 1600, 1700 para falar os primeiros tratados científicos nos que se consigue unha produción máis ou menos estable de champiñóns. Por unha banda, hai que falar de Tournefort, dun tratado francés de agricultura, de tratamento de sardíns, no que se comenta que se empregamos champiñón mezclado con esterco de cabalo, incluso en campos abertos, poderíamos obter unha produción máis ou menos constante de cogomelos. E máis ou menos, justamente no tratado, explican bastante ben o que é o proceso. Ese tratado tamén vos lo podo buscar, agora mesmo non teño aquí o nome, é bastante interesante porque indican todo o procedimento que hai que facer e máis ou menos parecese ou aseméllase moito a un proceso de produción en camas que se ven seguindo a día de hoxe. Recoméndase facer justamente un cúmulo de esterco de cabalo, botar aí os restos do champiñón e tras isto cubrilo con un pouquiño de terra e mantelo regado durante certos períodos, vale? E o que é máis coñecido, justamente da produción en masa en Francia, é justamente o emprego de túneles tras a Segunda Guerra Mundial para obter condicións optimizadas onde obter o champiñón. De aquí ven, entre comillas, o falso mito de que o champiñón precisa a oscuridade para medrar. O champiñón, a día de hoxe, existen estudos sobre o efecto da luz no crecemento do champiñón, no que se indica que o champiñón non se ve inhibido o seu crecemento con presenza de luz. O que si ocorre é que existen certas bacterias e certos patóxenos que en ausencia de luz non aparecen, existen outras bacterias que favorecen a presencia de primordios en oscuridade. Por iso aínda merece a pena seguir facendo o que é a produción en oscuridade. E con isto chegaríamos ao que ven a ser a produción actual de cogomelos e toda a parte industrializada. E o que nos permite, por exemplo, ter a día de hoxe unha paca produtora na nosa casa.